COVID-19, medidas de prevención e protección para o desenvolvemento da actividade na UDC. Que imos aprender? Aprenderemos que é a COVID-19, como se propaga, cales son os seus síntomas e canto dura a enfermidade, se existe un tratamento contra ela, cales son os grupos de risco e como podemos protexernos e actuar se temos síntomas. Que é a COVID-19? Os coronavirus son unha familia de virus que causan infección nos seres humanos e en animais. Trátase dunha enfermidade zoonótica, o que quere dicir que pode transmitirse dos animais aos humanos. O gromo causante da pandemia actual é un novo tipo de coronavirus, o SARS-CoV-2, que foi identificado por primeira vez na China en 2019. Como se propaga? Os coronavirus propáganse a través das secrecións de persoas infectadas, principalmente por contacto directo con pingas respiratorias de máis de 5 micras. Estas pingas son capaces de se transmitiren a unha distancia de ata 2 metros ou máis, por iso é tan importante a distancia interpersoal. E cales son os síntomas da enfermidade? Os máis frecuentes son febre, sensación de falta de aire ou afogo e tose. Tamén son frecuentes a fatiga, a dor muscular ou a diarrea. Outros síntomas posibles son a perda de gusto ou olfato, a dor de gorxa ou de cabeza, as erupcións cutáneas ou a conxuntivite. Canto dura a enfermidade? O período de incubación da enfermidade vai de 5 a 6 días e o tempo medio de recuperación cando a sintomatoloxía é leve é de 2 semanas. Con síntomas graves pode durar de 3 a 6 semanas. E o que é máis importante? A transmisión da infección comeza entre 24 e 48 horas antes do comezo dos síntomas. Existe un tratamento? De momento non existe ningún tratamento específico para esta enfermidade. Algúns antivirais están demostrando certa eficacia e existen tratamentos para mitigar os seus síntomas. E lembrade, ao ser unha enfermidade causada por virus, os antibióticos non deben usarse como tratamento ni como prevención. Cales son os grupos de maior risco? Os maiores de 65 anos, as persoas con algunha patoloxía previa e as mulleres embarazadas. Como podemos protexernos? Lavar as mans con frecuencia, complementar o lavado con xel hidroalcohólico, evitar tocar ollos, nariz e boca, usar sempre máscara e manter a distancia de seguridade son as medidas máis recomendables. E como actuar se temos síntomas? Debemos informar ao noso médico de cabeceira, que nos aconsellará permanecer na casa a ser posible illados nunha habitación con baño, controlar a febre, extremar as medidas de higiene, descansar e hidratarse con frecuencia. Se a sintomatoloxía fose grave, debemos chamar ao 061. Para máis información, podemos chamar ao teléfono de información sobre a COVID en Galicia, 900-400-116. Ante un posible caso na UDC, debemos avisar ao responsable COVID do centro e comunicar o caso ao correo electrónico info.covid@udc.gal e ao Servizo de Prevención de Riscos Laborais, prl@udc.gal. E lembrade, se actuamos con responsabilidade, este virus parámolo entre todos.